15 mozos participarán durante 10 días neste campo de voluntariado promovido pola Xunta en colaboración coa Asociación Amicos. Ademais de participantes de outras comunidades e mesmo de outros países, colaboran nesta iniciativa 5 rapaces con discapacidade, nunha clara aposta pola inclusión. No campo de traballo están participando 15 persoas, que ademais ten a característica que neste caso participan 2 persoas, unha italiana e outra mexicana, e ao mesmo tempo rapaces de toda España, xunto con 5 rapaces con discapacidade. É un campo plenamente inclusivo, no que ademais a pauta habitual é a normalidade, non? Que podan facer cousas conxunta en roles de ciudadanía compartida e, sobre todo, contribuindo a ese cambio, a transformar. Ademais da súa vertente social, destaca o carácter medioambiental deste campo de voluntariado no que os mozos realizan tarefas de limpeza e conservación, contribuindo á posta en valor do Parque Nacional das Illas Atlánticas. 15 mozos que van a poder estar durante 10 días coidando a nosa Illa de Sálvora, coidando o noso patrimonio natural ao mesmo tempo que están facendo un sinfín de actividades. É unha boa forma tamén de dar a coñecer a riqueza natural que temos aquí en Galicia. Neste sentido, o voluntariado é unha ferramenta de moitísimo valor, non? Porque é as dúas vertentes, a participación de xente voluntaria que contribúe á conservación directamente co seu traballo voluntario, pero por outra parte tamén permite aproximarse a xente para o Parque Nacional. O valor fundamental do voluntariado é a concienciación, a difusión dos valores, non? Ao longo de todo o verán desenvolveránse en Galicia 46 campos de voluntariado, os que se suman aos campamentos e intercambios con outras comunidades, o que supón unha oferta total de 11.200 prazas para a mocidade no marco da campaña de verán da Xunta.